Moitas veces véxome na situación de ter que explicar que é un adestrador emocional. Porque habitualmente se confunde con unha psicóloga. Ben, para mí non é o mesmo. É dicir, eu non sei o que outras personas que se definen como adestradores emocionais, non sei o que fan, non teño nin idea. Eu sei o que fago eu. Por que me defino así? Porque eu axudo ás persoas a adestrarse para interpretar o que as súas emocións lle din e reaccionar en consecuencia o que as súas emocións lle din. É dicir, é un tema de procesamento de información e reacción a esa información. Cando nos nacemos estamos directamente conectados ás nosas emocións e deixámonos levar por elas instintivamente. Más que deixarnos levar, eu creo que nos guiamos polo que nos di. Isto chega un momento no que unha cosa rompe, no que deixamos de facerlle caso ás nosas emocións para facerlle caso a esas personiñas grandes que nos están dicindo como temos que reaccionar ante cada situación. Esas personiñas grandes, pois a veces se equivocan. Que sucede? Pois que entre que a veces se equivocan e outras veces intentan transmitir algo, pero que eu non entendo como mo queren transmitir, sino que entendo de outra maneira, pois vou xenerando uns patróns. Uns patróns emocionais que me levan a actuar de certa maneira e tamén a vivir a veces de maneira ingrata. Que fago eu, que me defino como adestradora emocional, non implica que todas as persoas que se definan así fagan o mismo, eh? Eu falo de min. Que fago eu? Axudarche a encontrar esos patróns emocionais, esa configuración desconxuntada e a ir colocando cada peciña no seu sitio. Isto leva un tempo, vale? Non necesariamente algo difícil, pero si leva un tempo, require de paciencia, require de compromiso, de poñer unha intención. Vamos. Este adestramento emocional, como eu lle chamo, pode xenerar grandes cambios en ti, pode traerche moitísimos beneficios a nivel emocional, psicolóxico e incluso físico, porque ademais teño a capacidade, se é preciso, de combinalo con partes ou con ferramentas do sistema ludocorporal, onde traballamos a través da creatividade, do xogo, do movemento, da arte, da terapia corporal expresiva, para poder acabar de instalar estos cambios e tamén para decatarnos de moitas outras cousas que o mellor solamente pensando con este non nos damos conta. É un sistema pois moi completo, completísimo, diría eu. Que eu, despois de facer isto, poida ter beneficios a nivel psicolóxico, non significa que sexa unha terapia psicolóxica. É máis, que sexa algo que resulte terapéutico, non significa que sexa terapia. E que formación fai falla para ser adestradora emocional? Eu non sei a que lle fai falla as demais. Eu sei a que teño eu e a que quero seguir aprendendo. Que vai, pois, dende a enxeñería emocional, que a base na que me sosteño con isto que vendo MAT, metamodelo de análise transformacional, pasando por habilidades de coaching, pasando por dinámicas de consciencia corporal, pasando por o sistema ludocorporal, e un longo etcétera. Pero a máis importante, fíxate, a máis importante non é unha formación. A máis importante é a vivencia, a experiencia. Que eu sempre digo, alguén que ten un título de ludocorporal estáche dando a garantía de que vivenciou todo iso que logo vai a compartir contigo, porque non se pode ter ese título sin vivencialo. Eu son un pouco de titulitis, pero ese en concreto encántame porque ese certifica que a persoa fixo unha vivencia durante o tempo, prolongada no tempo, en donde foi aplicando todos esos recursos a sí mesma.
en donde puedo vivir dende dentro como é o sistema, aplicalo en sí mesma e acompañar a moitas outras persoas. Ben, que non me enrollo máis, que se queres saber algo máis, que me preguntes, que eu, encantada da vida, che respondo. Picos, que vaya ben, que boa falta fai.